era como una réplica. Esa importancia que se imagino lle dan. O señor Fariñas tampouco falou do decreto de currículos. Sí que falou o señor Fariñas de que non ían abandonar o buque, unha expresión que cando menos implica un tímido recoñecemento de que o barco fai augas, porque eso é o que se di cando as cousas van cando menos un pouquiño mal, non? Non imos abandonar o buque. Eso dicen os entrenadores cando o equipo vai así un pouquiño mal na tabla clasificatoria, non? Eu non sei se o señor Fariñas vai abandonar o buque, pero o certo é que o señor Bert, polo que sabemos, medita a súa marcha como embaixador á OCDE. Ese é así un retiro glorioso que lle teñen preparado, polo que se dice. O anterior conselleiro está de alcalde precario en Ourense, e eu non sei se o señor Rodríguez medita voltar a política municipal en Lalín, pero ten complicado porque o señor Crespo levou unha derrota importantísima tamén despois de 25 anos na alcaldía. O tema está complicado, pero non pasa nada, non pasa nada. O señor Fariña, o que sucede é que lle escozo das reválidas, lle escoce, é unha cousa que lle escoce, se empeña en disimular, non? E eu entendo que eso lle escoza, pero asuman o seu fracaso, asuman que non foron capaces de explicarlle á ciudadanía galega a finalidade desas probas absolutamente inútiles e estériles. E non pasa nada por recoñecelo. Eu creo que a ciudadanía está cansa de que os seus representantes se parapeten en posturas inamovibles como esta, despois, sobre todo, de que lle teñan dito alto e claro, negándose as familias a que seus fillos fixeran a proba. Todo un exercicio, como decimos, de civismo e de responsabilidade por parte da ciudadanía. Nos acusan aquí, sobre este estrado, de crearnos alarmismo, de manipular, de xenerar unha opinión pública. Miña nai, temos un control dos medios de comunicación increíble, os do Grupo de Alternativa Galega de Esquerda. Dende logo, é tremendo que utilicen esas verbas cara a nos. Falando da religión, eu non tiña pensado falar da religión, o que pasa é que parece imposible non facelo, non? Mire, voulle ler algúns dos criterios de evaluación do currículo de religión. Recoñecer con asombro e esforzarse por comprender a orixe divina do cosmos e distinguir que non provén do caos e do azar. Outro criterio de evaluación. Recoñecer a incapacidade da persoa para alcanzar a felicidade por sí mesma. Son principios educativos fundamentais. Eu me pregunto se calquera persona no exercicio do seu sano xuicio pode facer compatible estes criterios de evaluación coa ciencia, coa bioloxía e mesmo co sentido común. Como se lle pode decir unha cousa a un neno nunha aula e cando cambia de clase decirlle exactamente a contraria? E iso é a responsabilidade que vostedes teñen ao frente desta consellería. Ninguén aquí dixo que os itinerarios formativos foran segregadores. O que é segregador é dirixir os alumnos que teñen dificultades a edades temperáns a itinerarios formativos sen saída, sen opcións para promocionar e sin medios para recibir reforzos e apoios. Iso é a FP básica. Por iso nos estamos en contra. Non é unha posición, non é unha posición de estar en contra por estar. Estamos en contra porque encaixona, deixa sin saída académica e tamén profesional aos nenos e as nenas que deciden este itinerario formativo. E falou vostede de que o pecado original da LOMCE era que era unha lei do PP. Non, aí se equivoca. Mire, o pecado original da LOMCE que foi aprobada en solitario, na soidade máis absoluta e contra todo o mundo polo Partido Popular, en contra de todos e cada un dos partidos con representación no Congreso, que iso ten tela. Aloe, non é unha lei, dende logo, que a mí me parezca excelente, pero foi aprobada polo grupo mayoritario, o PSOE, e co apoio de 5 grupos parlamentares. Non foi aprobada en solitario. De feito, a LOMCE é a única lei que foi aprobada en absoluta soidade por parte dun goberno. Teñen a vostedes a todo mundo en contra, pero en realidade son vostedes os que están en contra de todo mundo, polo menos da maioría social. Polo tanto, teñen ese complexo de que nos temos a manía de subir aquí porque lle temos manía, e esa non é a realidade. Non é a realidade, eso é un complexo que vostedes teñen que resolver. Non deforme a realidade social. A obriga de abrir os comedores escolares en período vacacional é do goberno galego, non dos concellos.
Ese é o problema. E o que nos defendimos aquí nesta tribuna é que os comedores escolares se abriran dentro de que foran os centros educativos os que se abriran nas xornadas dos períodos vacacionais para prestar un servicio integral, actividades de ocio, de tempo libre, actividades deportivas, que permitiran conciliar a vida familiar e laboral de todas as familias, non só das que non teñen recursos. E dese xeito, dun xeito integral, permitir que as persoas que non teñen recursos tamén poderan acceder a un prato de comida quente. Non fale vostede de estigma, os que defendimos precisamente unha actuación integral, fomos nós, pero eso é unha briga do goberno galego, non a deposite en riba en as costas dos novos concellos que abondo teñen co estricto máxen de maniobra orzamentaria que lle deixen. Polo tanto, defenda o ensino público. Yo repito cada vez que veño aquí, déisese de facer o papel de víctima de que estamos todos contra vostede. No momento en que defenda o ensino público, contará con noso apoio. Do contrario, nin o soñe. Máis nada. Moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.